A dirección de escena consiste en materializar o que é o traballo dramatúrxico de base. Digamos que, aínda que non exista texto, hai unha narrativa, hai accións, hai movementos, hai manipulacións de obxetos. Entonces, digamos que a dramaturxia sería esa parte teórica, esa base, e despois a posta en escena sería a forma e os medios de render visible iso, ou seja, de dar corpo, de dar forma a esa parte máis narrativa. No noso caso son dous procesos que camiñan lado a lado, porque cando empezamos os ensaios o espectáculo non está escrito. Entonces hai un punto de partida máis ou menos sólido que cos ensaios se vai afinando e se vai precisando, se vai pechando. Entonces digamos que a dramaturxia e a posta en escena acaban por chegar xuntas e ao mesmo tempo ao final do proceso. Cando chega a dirección, a dramaturxia debe estar nunha fase que permite que a dirección arranque. Ou seja, senón a dirección tampouco ten nada ao que agarrarse. Entonces ten que ter polo menos un mínimo para poder empezar a testar ideas cos actores en escena. Pero non está pechada para nada, está bastante aberta. Entonces, despois, como decía antes, despois empezan a camiñar man da man a partir de aí. Hoxe en día, sin escenografía non pode comenzar nunca, porque é tempo perdido. Porque dende o inicio do espectáculo hai unha relación directa co espacio e co espacio definido pola escenografía. Entonces, para mí, hoxe en día é fundamental poder ter a escenografía prácticamente pechada para poder empezar. A nivel dramatúrxico, o mínimo é un conxunto de situacións, de ideas, de accións, de momentos, un mínimo para que o director e os actores e as actrices teñan algo que facer. Senón o director mira para as actrices e para os actores e non ten nada para testar. Entonces, o mínimo é para nos primeiros ensaios, para que o director teña material para testar coas persoas que teñen escena. Eso é o mínimo, polo menos para que se poidan dedicar as primeiras 2 semanas a explorar ideas. Todo se vai tamén conquistando pouco a pouco co tempo. Entonces hai unha parte racional forte, pero a máis forte aínda é a parte intuitiva. Pero a intuición hai que entrenala, ou seja, a diario hai que pensar no traballo que se está facendo, hai que darlle moitas voltas, hai que testar moitas variables, hai que ter moitas conversas co equipo e hai que estudiar. Hai que estudiar o que é o traballo da actriz, o traballo do actor, hai que estudiar o que son as perspectivas, hai que estudiar o que é a luz, hai que estudiar as cores, hai que ter moita información sobre iso para que a intuición estea entrenada e que na hora da verdade pode entrar en acción, para que non sexan todo decisións racionais, pero que a razón poida valerse moito do que che dita a tua intuición. Pero para iso, repito, hai que entrenar a intuición. Non é algo que cae do ceo, é algo que está entrenado. Entonces, na hora da verdade, é suposto que responda e que te dé as respostas. É todo. Hai que ter uns puntos de referencia, uns mestres, ¿no? que
hai uns ao inicio que se manteñen estables porque a historia é a historia, quen viviu, viviu e quen morreu, morreu, e despois hai referencias contemporáneas tamén de xente que está hoxe en día viva que eu admiro moito e que intento tamén entender o seu traballo. Entonces, estudiando esos varios campos, esos varios creadores de diferentes áreas que vou un pouco tamén definindo o meu camiño. Sí. Sí, non se poden ver por separado, claro, pero a partir do momento que é asumidamente un traballo estético, pois a forma, a textura e a cor son elementos fundamentais. E, bueno, eu teño a sorte de traballar con Carolina Díguele, que está xa hai uns anos sempre presente nos nosos traballos, que é alguén que ven das artes plásticas e que ten unha sensibilidade visual moi forte e ten moitas referencias, máis que a min, que me fala de directores de cine, que me fala de películas e entonces temos como así unha especie de base en común que nos estimula, nos gusta moito tamén os dous as cores. Entonces, dende hai uns tempos para cá empezamos a pensar máis as cores, non deixar tanto como algo aleatorio, non? Hai uns anos pois eu deixaba un pouco que o diseño de vestiario fose definindo as cores, que me axudase coa escenografía tamén fose definindo as cores, pero últimamente non, tamén hai un traballo pensado sobre eso. Un traballo tamén relativo á dramaturxa da cor, porque esta cor e non outra, que cores pide o espectáculo, e tamén o diálogo que as diferentes cores nesa mesma obra xeneran entre elas mismas, que evocan as cores relativamente ao espectador, pero tamén como dialogan entre elas e que simboloxía teñen, non? Porque é un azul e que tipo de azul. E despois tamén hai toda unha familia de cores. Moitas veces xogamos coas cores análogas, as que están inmediatamente ao lado desa cor orixinal que definimos, no caso de Kyoki, pois o azul, ou as cores complementarias que están en oposición. Entonces, é algo que me divirte moito, que me interesa moito, e espero que a Carolina tamén, polo menos ata agora, ela sempre vai reaxindo a estas provocacións. Divírteme moito este proceso casi este proceso platónico, ¿no? de transferir ideas a formas e cores e texturas. Eso divírteme moito, ver como pouco a pouco o que estaba no mundo das ideas colle corpo, colle forma e colle materia. Eso para mí é moi máxico e me parece fascinante. E só se consigue cun equipo de xente que está disposta un pouco a entregarse a este mismo proceso. Solo é imposible. Pero creo que me divirte moito máis o inicio, cando non hai absolutamente nada e cando empezan a xurdir as primeiras ideas e as primeiras imaxes. Eso eu creo que é a parte do proceso que máis disfruto. Digamos, que cando empezan os ensaios é un traballo máis obreiro, é algo máis constructivo e constructivista. Entonces xa non é tanto este lado máis romántico, máis onírico, pero xa hai que remangarse e hai que poñerse no concreto. Entonces, a mí me fascina moito o abstracto e o mundo das ideas, non? Porque contén o mundo todo, dende a música, ao vestiario, a iluminación, a arquitectura, a literatura, a escultura, a poesía, contén todo iso. Entonces eu necesito pola miña personalidade de cambiar de foco de atención, non podo estar sempre facendo a mesma cousa, teño que facer cousas diferentes. Entonces eso sería, a nivel profesional, podría ser caótico. Entonces atopei iso no teatro, poder facer moitas cousas ao servicio dun obxectivo común e único que é o espectáculo.
Por outra banda, teño unha tendencia moi grande á soidade, a illarme, a estar solo e o ser humano non se realiza na soidade. Entonces, sí que pode haber algo de Zaratustra, de pasarmos unha época illados no monte, pero despois temos que baixar a comunidade, temos que baixar o social, porque é a nosa condición humana, polo menos para mí. Entonces, fago teatro, que é contradictorio á soidade. Entonces tamén o teatro sálvame nese sentido, sálvame da soidade e obrígame a confrontarme aos demais. E obrígame tamén a ter que guiar os demais, porque ao ser un equipo ten que haber disciplina, ten que haber rigor, ten que haber alegría e ten que haber unha realización personal forte. Entón, eu, se sinto que a xente que me rodea non está realizada ou que non está satisfeita ou que non está apasionada, é porque algo falla. Entón, eu sinto a responsabilidade de manter esa pasión de todo o equipo e de mantelos coordinados. Entón, é unha misión, é unha obriga que teño. Entón, acepto o reto de quitarme do meu aillamento natural e a forza que me dá o colectivo e o grupo, porque o teatro fala da sociedade, fala do humano, e fala do humano en contacto co humano. Entón, de cada vez que hai que creo un espectáculo novo, hai esa violencia natural para mí, ¿no? Que confrontarme co equipo, pero ao mesmo tempo ter que transmitirlles unha sensación de seguridade e ter que ter as ideas moi claras para que todos e todas se poidan sentir ubicados e apoiados e guiados e libres ao mesmo tempo. Penso moito, estou sempre pensando. Nunca paro de pensar. Entonces intento incluso no meu día a día todo o que fago, dende a compra nunha tenda ata fregar os platos ou limpar a casa, intento que as creacións estexan sempre en min. Nunca poño de lado. Considero-me moi afortunado en ter esta profesión, ¿no? Porque realmente vivo con moita intensidade. Entón, e como me considero bastante malo, bastante competente, entonces vexo-me obrigado a traballar moito tempo e moitas horas para que realmente salga o mellor posible. Entonces intento intentar corrixir todos eses erros que eu considero que teño, todas esas faltas de talento en diferentes áreas que eu considero que teño, ou faltas de capacidade, con adicarlle moito tempo, pensalo e repensalo moito e darlle moitas voltas. Entonces, como me gusta vivir no mundo da imaginación, entonces todo o que vexo, todo o que escoito, todo o que leo rebota en algo no meu imaginario. Entonces, intento sempre vehicular os espectáculos nos quais estou traballando. Sí, como dixen antes, o proceso de dirección cambia un pouco, porque volvese algo máis práctico. Hai que realizar, hai que facer. Entón, se queres a parte anterior ao inicio dos ensaios, é máis unha parte o que sería equivalente ao plano dun arquitecto, e a parte dos ensaios é o constructor, é aquel que vai construir o que o arquitecto xa definiu e xa deseñou. Entón son fases moi diferentes, e como que cando empezan os ensaios hai que ser moito máis concreto, moito máis pragmático. Entón aí xa apunto o que vou apuntando, pero xa do traballo con todo o equipo nos ensaios, algo moito máis técnico. Eu cando empecé a facer teatro e a estudiar teatro non sabía nada, realmente nada de teatro. Eu tiña un interese moi grande por o que é o traballo artístico, pero non sabía onde, en que área, en que campo, non sabía. Entón empecé a estudiar rapidamente polas cousas que lín e por un profesor que tiven, sentí un impulso moi grande de viaxar,
Entonces, e ese profesor me aconsellou a viaxar, ¿no? Quizás porque me consideraba demasiado lisboeta, ¿no? Moi dalí. Entonces, aconsellou a viaxar, e o que leía na época tamén, estaba leendo aqueles libros básicos do Stanislavski, ¿no? E o Stanislavski nun momento dado decía que pobre do actor que non viaxou, que non coñeceu outras culturas e que non sabe falar outras linguas. Entonces eu rapidamente sentín que para facer teatro tiña que viaxar. E sentí eso con tanta forza que me marchei e xa non volví máis, nin a Lisboa nin a Portugal. Entonces, claro, eu prácticamente dende o inicio da miña práctica teatral que fago teatro sendo estranxeiro, sendo alguén de fora, alguén que non é de alí. Entonces, alguén tamén como actor con un acento. Entón, rapidamente tamén para mí foi importante poder facer un teatro que pudese ser estranxeiro tamén. Estranxeiro no sentido que pudese funcionar en todo o mundo. Entonces, rapidamente tamén empecé a poñer en causa a palabra. Ao inicio, traballei con actores e actrices de diferentes orígenes, con diferentes linguas nais. Entonces, o que me gustaría volver a eso un día, ter en escena varias linguas diferentes, e no momento dado ese deixo de ser viable, entonces pasei a traballar sin palabra. E estou moi cómodo hoxe en día a traballar sin palabra. Para que o teatro que fago poida ter a pretensión de ser universal, ou seja, de poder presentarse en calquera parte do mundo. E iso levoume tamén á orixe, que eu, cando o meu primeiro interese artístico foi un interese plástico, pero como non era capaz de dibuixar un rostro ou un corpo como faría Velázquez, entón rapidamente dixen isto non é o meu. Pero, curiosamente, eu creo que o teatro que fago hoxe en día é un teatro moito máis próximo da pintura ou das artes plásticas ou das artes visuais que da literatura. Entonces, considérome moito máis alguén máis vinculado ao que é ao visual que ao literario. Entonces, é un teatro que vai beber moito da imaxe e que necesita da música para sobrevivir. Entonces, de repente, estou nunhas aguas que son híbridas e eso déixame moi feliz poder vivir así, nunha cousa híbrida que non depende tanto dunha referencia lingüística, pero que depende moito máis dunha referencia emocional, universal, por así decir.